O Partido Popular volve cuestionar a xestión do Goberno local de Pontevedra. Desta volta, os populares denuncian que o Concello mantén o pagamento de 20.000 euros ao ano á comunidade de Montes da Canicouva polo alugueiro da parcela na que se ia instalar a planta de compostaxe da cidade. Una cláusula del contrato firmado en el 2015. Aquí la tengo. Se o Centro Municipal de Tratamento de Residuos e Elaboración de Compostaxe non se chegase a construir nun prazo de 4 anos, desde a asinatura do contrato ou deixase de funcionar por período superior a un ano logo da súa posta en funcionamento, quedará automáticamente extinguido en el año 2015. Firmaron e en el año 2019 se extinguió. Co foco neste punto do contrato non entenden que o propio alcalde asinara en febreiro deste ano unha resolución pro pago de 20.000 euros á comunidade de Montes. No estamos ya hablando solo de tirar el dinero de todos los pontevedreses a la basura, que en 5 años hemos pagado por unos terrenos que no se utilizan más de 100.000 euros. Estamos hablando a día de hoy que no existe justificación jurídica o documental para el pago de dicho dinero, lo que supone que se ha pagado dinero de los pontevedreses de una forma ilegal. A pesares destas acusacións, dende o PP aseguran que van a agardar o pleno do mes de maio antes de decidir se levar esta e as outras presuntas irregularidades que levan semanas denunciando ante a Xustiza. Insisten en solicitar a comisión de investigación. La negativa de Lores a que se investiguen los contratos, la negativa del PSOE a que se apruebe una comisión de investigación, no nos va a dejar más remedio que poner estos datos en manos de la justicia para que investiguen qué está pasando con el dinero de todos los pontevedreses. Pola súa banda, dende o Goberno local defenden que o pago realizado á comunidade de Montes conta cos informes a favor dos funcionarios encargados de fiscalizar os gastos do Concello. A concelleira de Patrimonio asegurou ademais que o contrato segue en vigor, xa que só se extinguiría de existir unha solicitude expresa por algunha das dúas partes. Carme da Silva criticou os populares, os que acusa de dar información falsa aos medios e dubidar dos funcionarios.